Ola, son Milo e veño a contarvos que... Oi, como era? Iso, que eu tamén me enfado. Enfádome moito se os demais van ao cinema e eu quedo na casa. Din que se son moi pequeno, din que se non entendo a peli... Así que vou romper o meu peto e vou convidar a miña familia a ver a Tropa de Trapo. En 3D, como mola! A Tropa de Trapo, a nosa primeira aventura en 3D.